Hoxe acordamos unha declaración, neste momento creo que moi oportuna, vistas o actual contexto internacional, a maior aposta por sectores claves relacionados coa defensa e a seguridade. Recordarán que hai un par de meses aprobamos a Estrategia Galega de Seguridade, Defensa e Aeroespazo, que vai mobilizar 900 millóns de euros e aproveitar o potencial das empresas galegas neste novo nicho que vai supoñer, sin unha dúbida, a partir de agora, as contratacións que estén relacionadas coa seguridade e a defensa. O acordo de hoxe afecta a unha empresa referente a nivel nacional e internacional no eido da defensa, principalmente, non só, pero especialmente na defensa. Estou falando de Urovesa, que é provedora das Forzas Armadas de España e de moitos países, ata 30 dende o ano 1984. Por tanto, hoxe o que acordamos foi declarar PIE, Proxecto Industrial Estratéxico, a ampliación da planta de Urovesa no Concello de Pontevedrés de Valga. A ampliación vai supoñer un investimento por parte da empresa de 52 millóns de euros, máis de 100.000 metros cuadrados a maiores, destinados á fabricación, basicamente, de todoterreos e de vehículos para uso militar e tamén emerxencias, por exemplo, vehículos antiincendios. A previsión é crear non menos dun cento de postos de traballo directos, ademais dos que pode haber de xeito indirecto, e a previsión é que a nova ampliación estea operativa xa e fabricando como moi tarde no ano 2029.